Ola a todos. Xa vedes a min, xa me pillades bailando porque estamos de estrea. Estreamos a quinta temporada de Alalá. Estábamos desexando estreala porque queríamos que andar con vos todas as semanas para sair de troula e sobre todo para seguir disfrutando e aprendendo da nosa música, das coplas, dos bailes e sobre todo das persoas. Porque na quinta temporada de Alalá vai haber uns artistazos, en fin, que vai a ser tremendamente interesante, eso xa vos lo digo. E tamén vos adianto que a noite de hoxe vai ser espectacular, porque imos recuperar o vello costume de ir polas bares e polas tascas cantando e tocando. E para iso xuntamos aos mellores especialistas. Ollo ao cartel: Pepe Temprano, Manuel Viqueira, Josefa de Bastavales, Pazos de Merexo, músicos veteranos que se van xuntar con músicos novos e con grupos novos, como vos decía, para recuperar este costume que antes era habitual por toda Galicia. Así que se vos estades listos, nós estamos preparados. Imos falar, imos cantar, imos bailar. Alguén dixo algunha vez que o Alalá era un programa un pouco tabernario? Pois sí, se hai música nas tabernas, aquí estaremos nós. E a min que queredes que vos diga? Xa me temblan ata as pernas. Xa vedes que ambiente para empezar non falta. E iso que din por aí, que a xente xa non canta nin toca nas tascas, e que os nenos non teñen interese polos xogos de antes, e que os mozos de hoxe non se divirten ca música tradicional, e que o de coller o viño do pipote, as pajaritas e as tazas xa é algo esquecido. Pois non, todo o universo das tascas está tan de moda como sempre, e hoxe ímolo vivir de cerca nas noites de tasca que organizan os Viqueiras na comarca de Ordes. Trátase simplemente dunha xuntanza na que máis de 20 grupos percorren a vila de taberna en taberna e de tasca en tasca co único fin de divertirse. Unha xuntanza que se celebra unha vez ao mes desde hai xa máis dun ano. Así que temos que ir collendo folgos porque esta noite imos intentar seguirlles o ritmo. Oiremos música, cantaremos, bailaremos e sobre todo aprenderemos dos vellos e dos novos. Desde logo, o ambiente perfecto para arrancar esta quinta temporada de Alalá. Música tradicional, coplas populares e moitos amigos. Que máis se pode pedir? Estamos todos? Pois benvidos ás noites de tasca. Os obxectivos de Noites de Tasca é poñer en valor o papel dos músicos vellos. Eles son os portadores da tradición musical, os mestres dos que aprendemos, así que é lóxico que entre os convidados estén gaiteiros como o gran Manuel Viqueira. Está tocando no bar O Túnel, o centro de operacións, onde se xuntan os grupos despois do percorrido pola vila de Ordes. Xa vedes que hai sitio dabondo para bailar, así que estaremos aquí, pero tamén imos a ir para ver o que está ocorrendo nas rúas e nas outras tascas. De feito, Viqueira quixo levarnos á taberna da Orella, unha das máis auténticas de Ordes. Quen tocaban, os gaiteiros solos ou tocaba máis xente? Tocaba, eu levaba dos comigo, un tambor e un bumbo, e despois viraba todo Dios ali, máis couxe. Pero quen te contrataba para ir a tocar a unha cantina? Eso chamábamos, que toca o bombo de Cabaleiros, de Tordoia, avisábame, diz, para tal día hai que, eu será por aquí, tal día hai que ir aquí. Ah, e era un intercambio. Home, cara, ela... Mira, pero eso era de homes, porque as cantinas iban os homes. Iban homes, pero que importa, a mulher tamén iban as mulleres con homes, algúnas, Iban? Iban, bueno, algúnas non estaba ir o home solo nin por nada. Que faría de salir? Que facían os homes nas tabernas e nas cantinas cando as mulleres non iban? Sabes que naqueles tempos que se cada había un hombre na taberna, na cantina, empezabas a cantar cancións de cervellas, me cago en diola. Ou non? Se non tocaban os gaiteiros, estaban a cantar en parexa, botaban a man un así por riba do outro, outro por riba do outro, carallo, e cantaban a Dios, Más cancións daquelas, vellas, Por aquí, por Ordes, había moitas cantinas nas que se tocaba. Había poucas, carallo. Había aquí dúas aquí no centro. E os da aldea non podíamos entrar, Como que non podías? Estaba a Guardia Civil por lado e vamos os rapazes da aldea con 14 ou 15 anos e logo se mangaban un hostia. E por qué? Porque non te querían que furas.
A Guardia Civil daquela pegaba, que a Guardia Civil daquela non era como hoxe, Aquela pegaba unhas horas tribuladas, Vas falar a modo ou que? Ai, sí, ó. A moda, logo. Non estabas dicindo que cando tocas a gaita, ti... Que? Que? Entonces poste presumido cando tocas a gaita. A tenda toca a gaita, non tendo... Algúnha tenda a mirar para as motos, pero eu non, Estás concentrado? Estou contentadiño ali, me cago en Dios, non hai maneira. Non bailaches nunca? Ai, a José Muñeira Veleira, mas agarrada, pero cando era non vou. Na taberna bailaches algunha vez? Na taberna tampouco. Momentiño. O señor Viqueira non bailou nunca nunha taberna. Vamos a cambiar. Pide un desexo para a gaita e para a música tradicional. É que para a miña gaita era máis ou para todos. Pide para de todos. Eu non sei que vou dicir, muller. Un brinde por gaiteiros todos. É maiormente por vellos, por a edad. Por que? Porque teñen edad e tocan ainda. Polos gaiteiros vellos? Eso. Pois polos gaiteiros. Por os gaiteiros vellos. Ai, como vou acabar eu hoxe. Mellor saímos a coller aire á rúa e claro, como Ordes non é tan grande, atopámonos cun dos grupos que participan nas noites de Tasca. Ímonos seguir. Fanse chamar os Tombalobos e viñeron desde a Coruña para non perderse esta festa. A maioría dos que forman o grupo son mestres, pero neste ambiente de música e tascas están como peixes na auga. Nos o que somos é un grupo de amigos e amigas moi ben levados que nos decidimos a cantar, a tocar e sempre baixo un lema que é o seguinte: sempre de festa coa Tombalobos Orquestra. Tombalobos naceu un día nunha noite de festa dun grupo de amigos. O que nós facemos é música popular galega, música coñecida, música que enganche, no corpo a corpo coa xente, ese é o que nos gusta. Na música non hai nada negativo, salvo cando un está cansado e empezas a tocar que quere descansar. Polo resto, a música non ten nada negativo. A música é símbolo de alegría, de sentimento. Mais que orgulloso. Tú crees que se non estivese orgulloso estaría eu agora falando con Bosco? Estou orgullosísimo e levámonos todos moi ben. Quero que me fales da música das tabernas. Ti foches tocar algunha vez ás tabernas? As tabernas, pero eu tiña un grupo, tiña de charanga, tive un grupo de charanga, toquei antes aos 12 anos xa, toquei xa nunha guerra, certo, alón Villa García, botei 2 anos a medio cando vim da guerra, e botei nos ali, ele iba a tocar para ali con outro de Ourense que tocaba o Tan Moril. Pero tocabas nas tabernas daquela, cando ti eras rapaz? Viñan por nosotros para relevar unha banda que non había 3 ou 4 números ou 5, non había máis daquela. Teño pasado ben ca música, eu teño pasado ben, e fixen cartos, Eu desde Viveiro hasta pasar Ferrol, Covas, o meu grupo era o único que había. Que che parecen os músicos novos? Os novos? Os músicos novos, sí. O que non me parece ben é a música nova agora. Non che gusta? Non. Por qué? Non me gusta porque hai moito artificial a cousa, non? Quero dicir que non é... Ves todo artificial. Pero na música tradicional tamén, nos gaiteiros, Bueno, nos gaiteiros sí, é que non hai xa moitos. Que hai xa, como me gustaban antes, un cuarteto, unha gaita, e un clarinete, e unha caixa, e o bombo. Ese é o máis bonito, facían chudo que daba gusto. Bueno, que che parece isto de vir agora, aos 91 anos, a tocar polas tascas? Sí. Que che parece? Pois, pareceme que, polo menos, non nos dá o aire. Bebemos. Non... Pero bebemos a modo, A modo. A modo.
90 anos e tocando nas tascas, nas cantinas, nas tabernas, onde... A ver se chego alá, eu así. Bueno, e ti, a ver se chegamos todos a 90 anos e tocando. Xa firmaba, Bueno, hombre, claro. Mira, ti eres máis especializado en cantares de cego, por dicir. Bueno, especializado non son, pero eu fago cantares de cego e tamén música de taberna. Os cegos tamén iban polas tabernas a cantar ou non? Eu supoño que tocarían por todos lados, onde tiveran oportunidade, onde lle pagaran, onde lle deran limosna. Hai que pensar que un cego que iba a pedir unha feira, si topaba ambiente nunha taberna e vía que ali que lle podían invitar a comer, como non iba a tocar? Bueno, eu fago iso ainda hoxe, é dicir, si vas a un sitio e din, oye, pois come aquí con nós e toca, pois eu toco e canto. Se nega, algo así. Home, claro, por suposto, non? Polo camiño perdemos tamén parte desa música, desa expresión musical que era propia dese contexto. Bueno, neste país o que se perdeu foi o hábito de cantar, non só na taberna. Perdeuse o hábito de cantar en todos os lugares, non? Dende nas labores do campo, na cociña, porque eu recordo a miña abuela cantar na cociña. Isto agora na casa non se canta casi, non? E na taberna tamén. Perdeuse de cantar, e de feito hai moitos carteles por aí nos bares, nas tabernas que poñen se proíbe cantar, non? Bueno, agora tamén se proíbe fumar, pero se proíbe cantar, que debería estar prohibido prohibir cantar. Fai un brinde polo futuro da música tradicional. Está feito. Por 1000 anos máis. Salud. Cantos levamos? Eu non sei, pero está bo, moi bo. Este ceguiño que vedes cantando de entre ambos ollos da cara cegou, mais por agora vaise gobernando co outro ollo que ainda lle quedou. Isto que vos digo contaron a min, vindo eu da feira de Porto Marín, con outras cousiñas que vos contarei. Se son ou non certas eu non vos lo sei. Ana Marica quedouse soliña, porque o seu home pra Cuba marchou. E tal desgusto colleu a rapaza, que gravemente a coitada enfermou, e solo quería que a fora a coidar un primo que tiña no mesmo lugar. E despois decía cando xa sanou, gracias ás fretiñas que Manuel me dou. Bueno, pois como hoxe é o primeiro aniversario das noites de Tasca, pois hoxe trouxemos este obradoiro aquí hasta Ordes para ensinarlle aos rapaces todas estas cousas que facían os rapaces de antes e que se están perdendo. Entón collían abelás ou cana ou follas e con eso facían instrumentos como a subida de landra, ou senón con cana, pois facían castañetas tamén. E despois tamén facían gaitas de cana. Isto valía a moitos rapaces para iniciarse no mundo da gaita. Valía para aprender pezas e para aprender digitación. A diferencia entre este instrumento que construe Emilio e a PlayStation é que se marcha a luz o instrumento segue funcionando. Sí, parece unha tontería, pero cando utilizamos instrumentos que só consumen a nosa propia enerxía, sae máis barato e desenvolvemos moitas máis capacidades, sobre todo se nos facemos aprendices de artesán. Así empezou o señor Bao, din que se converteu no rei das gaitas en si bemol, tamén anda por aquí. Acórdome que nos conocemos no ano 70, sí. Cando eu estaba en Sementes, que nos fixeches as gaitas de Sementes. Eu empecé a tocar con as gaitas de, bueno, sí. Túas. Prácticamente empecé de cero, que eu non tiña nin torno. Un torno daquela, pois, valía máis que 7 vacas.
O respeto que lle ten Manuel Viqueira fillo, o señor Bao, ven desde que era un neno. Del aprendeu o valor das cousas feitas cas mans, como fan estes rapaces agora. Seguro que se dentro duns anos lle preguntamos a calquera deles que é un mirlitón, van nos recordar perfectamente. Só por estes momentos, as noites de Tasca xa merecen a pena. É realmente maravilloso ver a toda esta xente cantando, tocando. Pero hai que decir que todo isto dá o seu traballo, que non é así tan fácil. Non é dicir, ala, xuntamos aquí a 20 grupos sin máis. Sí, a verdade é que eu agora cando os vin a todos aquí, ainda me estaba casi botando o nome do padre, porque dixen, non sei como fixen. Eu, cando fixen que a idea de que estuveran. Pero, bueno, que ao final xa que me estou metendo. Pon aquí, primeiro aniversario das noites de Tasca. Pois sí, fixemos ahora neste mes, empezamos o ano pasado, en xuño, e agora facemos un aniño. E como se vos ocorreu isto? Como te metes neste lío, Manuel? Bueno, a verdade, neste é cando empecé, que xa non sei como empecé, pero bueno, unha vez que empezo eu son máis terco que os tercos, e ao final, pois mira, aí metes. Este, a verdade, que non pensei que dera tanto traballo. A música en si mesma xa che dá moitas cousas, non? A ti que che dá? Bueno, eu, se che digo a verdade, hoxe mesmo non sei que facería sin a música. De verdade, sin a música hoxe non sabería vivir. Porque tamén lle dedico moito tempo, dedicolle moitísimo tempo. Bueno, algunhas veces abandonas incluso, bueno, outras tareas, pero eu pola música, mira, además, hai unha cousa, eu estou defendendo a música tradicional a morte. Boa, de verdad, porque para min, inda que nos queiran dicir que isto está moi ben, non está moi ben a música tradicional. E crees que non? Non, porque... Por que non? Mira, porque os gaiteiros son sempre os últimos en contratalos. De feito, xa non salimos nos papeles. Aquilo que soñaba Ricardo Portela non ocorreu? Non. Eu acórdome de Ricardo Portela moitas veces de poñer, incluso ele exigía que se lle poñeran con letras grandes igual que as orquestas. A música tradicional, se non miramos por ela, iremos pero a pata coxa. Para o meu, é a miña opinión, non? Porque faltanos algo, eso ten que ir xunto á música. Temos que pedir un desexo, vamos a brindar e pedimos un desexo. Pois a ver. Pido un desexo. A ver, eu pido que as noites de Tasca teñan non un aniversario, serán 2, 3, 4 e 20. Dentro de 20 anos volvemos a falar. Que dentro de 20 anos brindemos entonces outra vez. Non, pide. Aí teño que pedir un, a ver. Bueno, pois mira, eu pido... Non, si eu vou pedir un a ver si xa que Ricardo Portela luchou pola música tradicional e para que se acorden de nós, para que ninguna festa falten os gaiteiros, pois eu brindo por eso, para que non falten os gaiteiros nas festas. E con letras grandes. E con letras grandes. Pois por eso. Hombre, do Noite de Tasca foi un das primeiras persoas en que se apoiou isto. De feito, aquí levanse feito 3 das 5 que se levan feito aquí en Ordes, esperemos que non seña a última. Se se chama Rincón do Pincho precisamente é porque solemos poñer vos pinchos. O noso fuerte son as tripas de porco, e dámoslle moito cariño e iso é moi importante. Aconsello a calquera que as probe porque é un plato moi rico. Tripas.
Canto tempo había que non viamos unha ración de tripas como é debido. E esa tamén é unha das funcións das noites de Tasca. Porque de paso que un percorre tascas e tabernas tocando e cantando, é lóxico que tamén vaya metendo algún bocado para aguantar. Ata esta chegamos, como sempre, seguindo a música. Neste caso, seguindo os reiceiros de Pontecarreira. Mira que ben escollen os sitios. Antigamente os reices íbase cantar polas casas, o que son os reis. Pero o que é o grupo reiceiro somos máis de taberna. Cantamos cando queremos, cantamos, si vamos a ensayar vamos, si non vamos non pasa nada, non facemos actuación normalmente, simplemente cantamos polos bares de Pontecarreira cando nos xuntamos, pero a verdad que o pasamos ben e que intentamos pois agradar un pouquiño cando cantamos tamén. Estamos na noite de Tasca porque realmente é unha cousa que nos gusta, nos xuntamos normalmente os venres para cantar, e aproveitando que esta son noite de Tasca, pois sempre nos xuntamos para colaborar. Non, a min a festa non me gusta. A min eu só vivo para traballar. O bonito era que supera ben que tu era pouco grados, claro. Iso era o bonito. Tinto Ribeiro, por exemplo. Botábase nestas tazas, que eran o auténtico, non? Para tapar este tipo de viño. A forma de beber cambiou totalmente. Agora a xente bebe menos e quere máis calidad. Pagabas unha ronda, había 10 ou 15, falando das pesetas, non? Por 20 pesos pagabas unha ronda dun lado a outro. E agora... E agora nin existen os 20 pesos nin chegarían para un viño. Bueno, ao mellor aquí sí, porque esta Tasca que está precisamente na terra dos reiceiros, en Pontecarreira, é un deses lugares nos que un atopa bo cocido, boa música e a cercanía que tiñan os taberneiros de antes. Iso polo menos é o que intentan Lino e Chelo. Os donos que levan 30 anos neste negocio non queren nin modernizar nin cambiar o ambiente da súa tasca. As cousas aquí funcionan doutra maneira. Creo que igual volvo a empezar outra vez o das tazas, Porque agora hai algunha xente que xa di se empezáramos como antes. A min isto gustame moito. Entonces, teño moi boa xente, moi boa clientela, e que é a miña vida, e que é o meu traballo, e... Ben, eu igual non estaría a gusto sin isto, non? A taberna é un bo sitio para a música. Ti levas tocado e cantado moito, non? Bueno, eu fui moi tasqueiro, moi taberneiro. Nos anos 60, as tascas cheas, os barriles, os cois cheos de clientes. Viñan uns, marchaban outros, cantaba, un che contaba un conto, outro che falaba da guerra, estuvo na guerra. O sea, que as tascas foi a universidade do obreiro. Querías algo, meter a un rapaz de albañil, falabas co operario, mira, xa o levaba de aprendiz. Facíanse negocios, arranxábanse problemas? Sí. E a xente que estaba decaída, que xa dixen outra vez, que tiña así un pouco, tomaba 4 tazas e iba camiñando, iba cantando. Camiñando, non sei. Algún iba a gatas. Algún se pasaba de rosca. Aquelo era... Buah! Vaya festazas me daba a min que armaba na taberna. E pois comíamos bacalao crudo. Bacalao crudo? Sí, tiraban dele crudo, con as taciñas de viño. Así, salado? Sí. Iso sí que tiraba polo viño. E algún que depois iba para o corro dicía, é que é bon para vos.
Era bom para beber. Tamén a xente paraba na tasca porque na casa non tiña comodidade, E na tasca había comodidade? Na tasca estaba no barril, comodidade dándolle a lengua, e bebendo, unha tapa, tiñas comodidade. E non tiña que lle romper a cabeza. E non tiña que aguantar os nenos, nin a muller, e non había tanto divorcio, porque non paraban na casa. Que eles non paraban e elas aguantaban. Non paraban na casa, non había o divorcio que hai hoxe. Bailas comigo? Sí Que se bailas comigo? Pero eu xa perdín o baile, xa non sei. Oh, xa estamos con disculpas. Pero se entraches aquí bailas. Non, pero... Mira, que troula hai aquí armada nesta taberna? Ala, xa veo a competencia. Todo está ben. Que che parece? Estupendo. Bo ambiente, non? Paramos e falamos un pouquiño mentras. Sí, vale. Vamos. Mira, este vai ser para ti. Un pouquiño xe que tomas, non? Un pouquiño, É que estar nunha tasca e non tomar licor café, pois tampouco, non? Non pasa nada. Contame que fas ti, eres a única muller que ves. Como? Eres a única muller que ves as noites de tasca. Todos son gaiteiros, grupos de homes, mulleres. Por que non son divertidas como a min? E eres divertida. Como vas? Como andas? Ben? Vamos ben. Hai que conformarse co que hai. Pero es que dá outro remedio. E o que hai está ben. Mira, pero antes os homes tocaban moito nas tabernas e cantábase. Pero as mulleres non. No. A máis onde me criei eu había baile nunha taberna. Había baile nunha taberna? Unha taberniña corriente. Non era de moito lujo, pero ali había viño e tal, e ali tocaban as panderetas. As mulleres? As mulleres e máis os homes. Sí. E ti que eres rapaza daquela, ou como recordas, deixaban-te entrar? Deixaban-me entrar porque tiña dúas irmás máis mozas que a min, que eu era unha nena. E que tería a taberna para que tantos chamara? Que había ali dentro? Era o único que había, non había outra cousa. Televisión non había. Entonces pasaban un rato a contar mentiras e así. A contar mentiras? Ti crees que se contaban moitas mentiras? Sí. E algún daban moito xeito. Vou que te aí unha que están moi apagados. Porque a min dá má gana de bailar, entón. Pero eu non podo bailar. Non podo cantar que morro, ai non podo cantar que morro, que se para na garganta a cabeza dun repolo. Ai la la la, la la la, ai la la la, ai la la la. E vai ter aí xa podes marchar, mas na miña vida non xa hai de falar. Se volvo a falar, se volvo a falar, e vai ter aí xa poder marchar. Ahora
agora vedelo aquí tan serio, pero cando entraches pola porta, estábame falando das mulleres. Ben sei, non sei que falamos xa. Estábame contando alguén que quería unha muller bella. Como era isto? Estaban falando de que as mulleres que pasaban de 50 que non valían, non? E eu dixen que a miña tiña máis de 60, a máis que ainda valía. A máis vale. E como está? Que? E como está? Como está? Como se chama? Como se chama? Chámase María. Ai, María, mira o que di Manuel. E as mulleres tamén iban ás tascas ou non? Non, a mulleres non. A mulleres non. Únicamente o día da festa, sei que podían estar, pero despois non. E agora van ás tabernas, que cousa. E a ti que che parece? Pareceme ben. Porque unha muller non é unha ferramenta nunha casa. Porque eu tamén collo o alzadón e vou facer un traballo cualquera e chego e poño ali no curro e quedar isto outro día, isto tal. E unha muller non é para iso. Unha muller é para todos os sitios. Ou é verdade, ou non é verdade. Unha muller é para estar na casa, para facer o seu labor, naturalmente, para facer o caldo, as papas ou o que sea. Pero despois non é unha ferramenta para dicir, bueno, pois agora ti séntate ali no pasillo ali atrás que ti agora xa non faz falta. Non. E a muller podendo ser, eu non son un dos máis xeitosos, non vou dicir que son. Non son dos máis xeitosos, pero a muller hai que estudiar tamén. Meterse no tema das mulleres aquí nas tabernas e meterse nun camisas de 11 varas. Si, é meterse nun camiño que non ten volta. Cando se vai por un camiño hai que mirar a ver se pode volver. Non sei a María se che deixará beber. No, a María querme que beba auga, a máis viño para beber ela tamén, pero tamén non me priva de beber a min, Brindamos por María, máis por que máis? Por María, máis polos meus todos da casa, polos meus compañeros, Pola música? Pola música. Polos queixes? Polos queixes. Que festeiro non, pero bailador sí. O secreto é practicar un pouquiño todos os días. Eu ainda cando vou coas vacas ainda bailo con elas. O meu é tocar, cantar ou bailar. Mas que traballar xa hai que traballar por fora, pero isto é o que me gusta a mí. Eu por comer non vou a unha festa, pero por bailar vou onde sea. O grupo máis novo dos que participan nas noites de Tasca son os Trazantes de Trazo. Desde logo non deixa de ser curioso que un grupo de rapaces desfrute dun xeito tan natural dunha proposta que intenta rescatar unha bella tradición. Será que coa música a festa é un mal contagioso? Da igual o sitio, nunha romaría, na taberna e ata no autobús. Temos unha actuación en bus, bueno, ali non hai que nos aguante todo o tempo cantando, libros, isto é o noso disciplina. Eu son o abuelo un pouco de todo, non? A parte que bailo tamén con eles, son así un pouco o abuelo. E aguanto un pouco as penas e berra con eles tamén de vez en cando. Cando eu empecé a tocar, era un bombo máis grande que a min, que 9 anos, ou levo un pouquinho máis. E, bueno, aparte que tamén teño a satisfacción de que ahora mesmo os meus dous fillos tamén bailan e tocan no grupo, é unha cosa que tamén anima a seguir tirando un pouco por isto. Compartir a música, mirar, se non sabes, se non che sale unha cousa, tes aquí a todos estes que che van explicando e vanche axudando a facer todo máis fácil. Que hai que apuntarse no grupo, que estamos escasos de xente. Hai persoas que falan dos poderes revitalizantes da música
E parte da maxia das noites de Tasca é que efectivamente tocan ca mesma ansia os rapaces de 14 anos que os músicos de 80 e tantos. A ilusión e a alegría que lle poñen é a mesma, e iso que algúns levan moitos anos, como a este home encantador que estábamos desexando volver ver, o señor Pazos de Merexo. Cantos anos? 83 anos. E cando te chaman pas noites de Tasca, ti ves? Como? Cando te chaman pas noites de Tasca, ti ves? Se me chaman, sí. Porque isto, a mí gustame isto. Eu disfruto traballando neste traballo. Na zona de Merexo o acordeón tocábase nas cantinas e nas tabernas ou non? Más ben nas panilladas. Baile nas panilladas. Nas palilladas? Sí. E nas cantinas que se tocaba? Bueno, ao mellor había cantina e tiña salón de baile. Ai, amigo, a veces iba xunto, non? Entonces había que pagar a estrada. A xente que te escoitaba e que iba a escoitarte e a bailar, disfrutaban máis que a xente de ahora ou non? Ti que crees? Eu creo que disfrutaba máis antes que agora. E por qué? Pois non sei dicirche. Parece que a xente era máis alegre. Eu acordábame que iba a tocar un baile, as mulleres xa eran as primeiras en saltar o baile, unha con outra. E atrás iban os homes e bailaban. Era o que había. A ti gustabache bailar? Sí. O agarrado? O agarrado. O suelto non se me daba ben. Bueno, temos que facer un brindis, Merexo. A ver. Señor Pazos, bota pouco, por que brindamos? Temos que brindar pola música ou por qué? Polos anos que temos. E va, pola música. Que terá a música que tanto se gusta? A música... A música axuda a vivir. Porque, ainda que non teñas moita alegría, empezas a tocar. Entonces xa parece que alegra o corazón. Brindamos porque a música nos alegra o corazón. Paréceche? Esta é a proba empírica de que a música pode prolongar as ganas de vivir intensamente. O señor Pazos o que lle gusta é compracer ao público. Tanto lle ten que lle pidan unha muiñeira como o adiós con el corazón. E se de paso ten que aprenderlles algunhas trofas aos presentes, pois faino e punto. É ou non é maravilloso? Sabes que te quiero, siempre me estás haciendo penar. Lo mismo que te supe querer, que a ti mi corazón te ha de saber olvidar. con xente de outros sitios, de outras aldeas, de outros povos. A mellor forma de apoiar o que sai realmente na nosa tradición. E que nos gusta a todos. As miñas fillas, a miña e o meu home a todos. Penso que o meu aquel sería morrer ca pandeireta na man.
enseñar indios novos a algúns que cruzan os brazos. Hai que moverse. Eu son moi festeiro, veño aquí a pasalo ben. Isto rejuvenece 20 anos. Se ti ahora ter 20, dentro de pouco ter 10. Para uns ten efectos antiestrés, para outros antioxidantes. Hai quen utiliza a música como mellor tratamento para alegrar o corazón e a maioría usámola como un reconstituinte, que mellor exercicio que botar unha peza. O caso é que, unha vez máis, a música tradicional pode cambiar de escenario sen alterar as súas propiedades. Se soa unha gaita, hai festa, no torreiro, nun teatro ou nunha tasca.